Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a Vila Pontevedresa de Portas, pola que transcurre o seu Rally Mix. Cun total de 81 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Luis Vicente, máis coñecido por todos nós como Barracuda Racing 360. Boas, Luis, que tal? Boas tardes a todos. Ben, bueno, ahora acabou o Rally Mix, chovendo un pouco, pero o día foi ben, transcurriu sin chovia nenhuma, ben. Vale, bueno, ti levas moitos anos detrás dunha cámara. Poderías contarnos como sucedeu Barracuda Racing e o porqué dese nome? Pois mira, sucedeu nunha cuadrilla de amigos que cando empezamos que nos sentábamos e nos gustaban as carreiras e xuntámonos un día e dixemos, vamos facer unha peña e tal. Buscamos un nome, apareceu un nome este, gustounos e así surgiu, nunha cuadrilla de amigos alá polo ano 2001. Vale, se a miña fonte de información non me falla, ti comezaste facendo fotos e logo pasaste a vídeos e aos directos. Por que ese cambio? Esa información fallate moito porque empecé grabando no 2002, que ainda non existía, creo que YouTube. Cando empecé grabando, teño, polo menos na miña casa non existía, non sei exactamente cando empezou a funcionar o tema de YouTube. Logo no 2000, creo que foi no 2006, pasei má foto, probei a foto, pero non me transmitió o que me transmite o vídeo. E volvín ao vídeo e logo o tema dos directos por ofrecer algo máis, algo diferente que non facía nadie hasta ese momento. Vale, na actualidade cos avances da tecnoloxía, calquera cun teléfono pode facer fotos, vídeos, directos. Cal crees que é a clave para seguirte mantendo entre os máis vistos durante todas as pausas que asistes? Será porque a xente me conoce, bueno, eso que non ten que contestar non son eu, ese é o público que non ten que contestar, pero supoño que será pola repercusión que trae o de atrás. É unha página conocida, tanto como eu, como pode ser Mocho Racing, como antiguamente era Machada Racing tamén. Eso supoño que sea da trayectoria que traes desde atrás. Por eso, cando faz un directo, pois, polo nivel, o sea, pola cantidad de suscriptores que tes. Por eso, supoño que será por eso. Eso xa te digo, eso que ten que decir é o público. Vale, con todos os anos e as tempadas que levas na cuneta, terás moitos momentos vividos. Poderías contarnos o que recordes con máis cariño? Son moitos, con máis cariño, a xente toda que levo conocido, que a día de hoxe me encontro, ainda me acabo de encontrar con Benito Varela ahora aí, que te veñan, que te saluden, eso tamén é o que me vai quedar das carreiras. A xente que vas conocendo a través de cada carreira, como a ti ben dices, é unha trayectoria bastante larga, pois cando ves e te reconocen, te veñen a falar. Vale, bueno, como calquera aficionado, supoño que terás ganas de correr algún día. Dirías nos coche prova que te gustaría disputar, que digas, gustaríame esto e esto. Pois mira, teño na casa un coche para montar, teño un coche que xa correu montaña, collino que a ilusión de facer a subida a olla porque é a que máis cerca me queda da casa paterna, digamos. Espero que algún día se volva a facer e poder facelo coa X. É unha X con motor de moto, algo para poder disfrutar. Vale, bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona que sexa típico, dicir, esto tedes que ir velo, esta festa tedes que ir ou esto tedes que probalo, sí ou sí? Pois mira, vou falar en concreto da zona da Guardia, eu son de Tomiño, vivo en Tui, pero a calquera turista, o sea, a calquera compañeiro que traio que non é da zona, pois suelo ir a enseñarle o Monte Tecla, a desembocadura do Río Miño, que é unha zona moi bonita para mirar, e logo cualquier restaurante da zona para comer. A min me gusta moito comer, e teño varios compañeros que teñen restaurante. O sábado pasado, en vez de ir a un rally, pois fumo a cata de carnes de ali dun restaurante que se chama Cuatro Elementos, que está en Tui, que é un compañeiro, recomendo yo que o visitedes. Vale, xa para finalizar a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter todo o tema relacionado coa saúde mental dentro do
mundo do motor e sobre todo nos rallies. Home, eu penso que calquera que se monte nun coche ten que ter unha moi boa saúde mental, porque senón eu que penso que pode conlevar a riesgos. Isto dos rallies non é un xogo, aunque moitos pensemos que sí, o do rally non é un xogo, ao final tú vas dentro dun coche a moita velocidade, a veces por sitios que dices tú, se o pensas realmente, penso que moitos pilotos non subirían. Entonces, eu penso que tens que ter unha boa saúde mental, senón estaría complicada a cousa. Bueno, un agradecemento, un saúdo, algo que queiras dicir ti a maiores? Pois agradecerlle a toda a xente que está suscrito ao canal, darlle as gracias por apoyarme, e nada, e a todo en general, a ti tamén por entrevistarme, e a todo en general, ao mundo do motor, saludar a todos porque, gracias a Dios, creo que son bastante conocidos. Bueno, pues nada, moitísimas gracias e vémonos nas carreiras. Moi ben, pues nada, a seguir así, traballando duro, para que cando fagas directos teñas os mesmos seguidores que a mí, por lo menos, a que vea a xente que mire, que tú tamén ahora tamén estás no tema dos directos. Ahora sí, recomendo que compres unha cámara. Deixa o móvil, porque o móvil é para mirar pasar moscas. O móvil, con entrevistas, está ben. Ahora, para emitir un tramo, un consello que che dou, eu, proveino, empecé con un móvil e dixen, así non. É por hobby, que non é por outra cosa, pero bueno, gracias polo consello. Eu empecé como a hobby. Se planteará, pero de momento sigo coas fotos que creo que se me dá mellor. Eu empecé como un hobby e sigo tendo como un hobby, porque isto é gastar moito diñeiro, a xente pensa que todo. Daí o tema de pôr o canal de pago, porque senón é inviable. Tú vas, sabes como igual que a min, vais onde vayas, é un gasto. Tú sales da casa e estás gastando, e logo todo o material que se compra. Entonces, oye, eu anímote a que non decaigas, porque isto vas ter un subidón, vas ter un baixón, como atuvemos todos. Eu ahora mesmo, se te digo a verdade, non teño moita ilusión tampouco polas carreiras, cada vez menos, pero bueno, é algo que te gusta e vas tirando día a día, pero bueno, collo como un consello, tú, se te gustan as fotos, dalle para diante. Vale, pues moitísimas gracias. Gracias a ti, chao.